Creo que a divulgación da literatura, igual que a divulgación da cultura en xeral e da ciencia, non? É importante que haxa espazos que sexan para iso, que sexan que un público diana interesado pois os atope, e ten que habelos, non? Na pública e na privada. Pero tamén penso que ten que haber máis normalidade de meter literatura, libros, escritores, en espazos que non son pensados para eles. Refírome, en calquera magazín, en calquera informativo, o sea, teñen que ter moito máis sitio e sacar da cabeza eso de que a xente non ten interese, que a literatura é un peñazo, que os escritores son pesados, que eso é mentira, e a audiencia reforza que eso é mentira. O que pasa é que tens que buscar o sitio, tens que darlo, tens que levarlo aos espazos xeralizados, porque non só buscamos que o público de Ana que xa lle interesa teña pues, a súa dose de literatura, queremos que os demais o atopen con normalidade en calquera lugar, e desa maneira é como se fan lectores, e como faz que os escritores estean pues, con normalidade na vida cotiá, non? Pois eu, estes dous últimos anos foron especialmente fortes para mí, non? Fixen a primeira novela de adultos, con Xerais, non? Que As horas roubadas, quedei moi contenta, saí o tempo en galego e en castelán, agora vais a ir en polaco, estou moi feliz, non? De como foi todo, logo saíu Os nenos da Variola, que tamén saíu simultaneamente en tres idiomas, e entón atopei un público novo que non esperaba coa forza que chegou, sinceramente, non? E de repente os adultos chegaron ao libro e estáme pasando que o mesmo libro están comprando xente nova e xente adulta, non? É como que de repente rachas coas barreiras esas comerciais, porque son comerciais. Estou especialmente contenta por iso, non? O seguinte que vai vir é un libro que a min gustame alternar moito, necesito cambiar, porque senón pareceme que sempre estou coa mesma música, entón cada libro é moi distinto ao seguinte, e o seguinte vai ser de xornalismo.